A boa evolución da pandemia nas áreas sanitarias e o avance da vacinación invitan os concellos a ser optimistas. É o caso de Valga e Vilanova. Ambas vilas rexistran menos de cinco casos activos. No caso do Concello de Bello Maneiro, o desexo é acabar a semana sen ningún positivo. Creo que en esta semana, se non hai ningunha novedade, pasaremos a cero casos, non? Coas altas que está previsto dar. Nunca se pode dicir nada sobre este tema porque é fácil o seu contaxio e, polo tanto, temos que ser prudentes, non? Pero, en principio, Valga, como os outros concellos, creo que son os concellos que estamos libres de, bueno, de un problema grave como é o tema do COVID. Vilanova, pola súa parte, rexistrou hoxe tres positivos, sen ningunha variación dende o día de onte. Unha incidencia acumulada baixa, especialmente nunha vila que hai un mes se atopaba no nivel máximo de restrinccións. O seu alcalde sinala a importancia dos cribados para esta baixada. El cribado es fundamental, porque así cortas, por ejemplo, en un cribado, ahora ya se puede decir que ya pasó todo, en un cribado apareció una persona con contagio, solo una, pero que trabajaba en una fábrica. Hubo que cribar toda la fábrica y aparecieron cuatro casos más. Si no hay ese cribado y no se frena a esa persona que estaba totalmente asintomática y sin ninguna culpa, no sabía que tenía, esa fábrica podía tener 80 casos. Dende Vilanova tamén miran o futuro con optimismo. O goberno local non descarta celebrar os eventos festivos do mes de agosto. Las perspectivas no pueden ser más halagüeñas. Vamos muy bien, podemos tener aún algún disgusto, pero vamos muy bien. Yo creo que a mediados de verano podemos ya. Nosotros estamos con la esperanza de mantener las fiestas gastronómicas y turísticas ya en condiciones prácticamente normales en agosto, ¿eh?, si esto sigue así. A pesar dos bos datos, dende os concellos continúan pedindo á poboación que cumpra con todas as medidas. Advirten que o virus non vai a desaparecer. Por iso, é importante frear a súa expansión e evitar volver ás máximas restrinccións, co dano que iso suporía durante o verán.